impulsar o desenvolvemento do fogar dixital e dos edificios dixitais, entendendo que chegar coas infraestructuras axeitadas aos nosos fogares é un elemento fundamental para o desenvolvemento de servizos avanzados, tanto de servizos públicos como servizos de ocio, como servizos de información, aforro enerxético, pois, en concreto, pois, moitas iniciativas que están a impulsar por parte tanto da Administración como do sector privado e que requiren contar nos nosos fogares, nas nosas casas, con este tipo de infraestructuras. Estamos a falar dunha cama tan extensa de servizos como servizos de teleasistencia, teleconsulta, aparte moi ben selladas a todas as líneas de innovación sanitaria que agora mesmo ten en marcha o Servicio Galego de Saúde, tamén proxectos moi relacionados coa seguridade, coa eficiencia enerxética. Bueno, en definitiva, cada vez máis nos nosos fogares temos que contar con este tipo de infraestructuras que xa se regulan a nivel estatal e que, ademais, nos, aquí en Galicia, estamos a impulsar tamén no anteproxecto de lei de telecomunicacións que temos agora en tramitación e que xa contempla que todas as vivendas de nova construcción pois contemplen este tipo de infraestructuras pois na súa construcción e, polo tanto, contemos con as infraestructuras de futuro desos servizos innovadores que cada vez máis temos nos nosos fogares. Esta actuación en concreto, en colaboración co Colexio de Inxeñeiros de Informática de Galicia, de Inxeñeiros de Telecomunicacións de Galicia, perdón, ten como objetivo realmente pois, avanzar con todos os axentes que colaboran nesta liña de actuación nun documento de referencia para o que son este tipo de infraestructuras e instalacións no fogar que se difundirá a todos os axentes, empezando polos concellos, os instaladores e todas estas persoas e colectivos que colaboran neste tipo de instalacións no fogar. Por lo tanto...